O concerto de Aninovo celebrarase, como xa é tradicional, o día 1 de xaneiro ás 7:30 da tarde no Pazo da Cultura. Dende hoxe xa poden adquirir as súas entradas, que van dende os 10 aos 15 euros. Este concerto de Aninovo da Orquesta Filarmónica da cidade de Pontevedra e o Ballet Norte contarán este ano co coro Gila Passionati e a súa mezzosoprano Nuria Lorenzo. Por eso é importante que a cidadanía, que todo o mundo apoie estas iniciativas e se achegue ao Pazo da Cultura a disfrutar, porque realmente estamos vendo a persoas, a músicos, a músicas que están entre nós, que viven entre nós, que coidan do noso patrimonio cultural e que o exhiben con unha calidade inmellorable. Dende a Orquesta Filarmónica Cidade de Pontevedra convidan a todo o mundo a desfrutar desta cita apta para todos os públicos. Nos atrilos dos músicos non haberá obras longas e complexas, senón frescura, encanto e brevidade das composicións da dinastía dos Strauss e dos seus coetáneos, que farán posible unha viaxe imaginaria a Viena, capital por excelencia da música clásica. Dende o FDP invitamos a todos os públicos a empezar o ano con música, esa música, grande cidade na que todo o mundo é benvido. Unha cita que terá unha primeira parte adicada á ópera. Cada año sabéis que cambiamos de director y cambiamos un poco la temática, sobre todo la primera parte, ¿no? Estructuramos la segunda parte, lo que viene siendo el convencional concierto de Año Nuevo vienes, y este año la primera parte vamos a tirar por la ópera. Hemos hecho música española, hemos hecho muy diferentes cosas. As entradas xa están á venda na propia web do Pazo da Cultura, no Facebook ou en Tiquetea. E como novidade, a Concelleira de Cultura anunciou que a Casa da Luz se sumará cun espacio físico para a venda de entradas a partir de mediados de xaneiro.